A veciñanza de Trabada dispón dun novo centro social na parroquia de Abres para axuntarse e compartir coa chega de 190.000 euros da Deputación. A presidenta Carmela López, na súa primeira visita oficial a un concello da provincia, inaugurou o local na compaña do alcalde trabadense Rubén García. Isto sí que é compromiso co rural, isto sí que é apostar por vivir ben en igualdade, con esa equidade que se busca sempre, esa xustiza territorial. En Trabada é posible, pois, por ese pulo e esa forza que unades todos. Carmela López asegurou que o rural ten futuro, pero precisa servizos que faciliten a vida da poboación. Por iso é importante este centro social, porque non soamente é un edificio, vai a ser un lugar para xuntarse, para falar, para compartir tempo, para xogar ás cartas. Non, dicíame Rubén, era a única parroquia que non tiña un espazo como este. O novo centro social ten 126 metros cadrados distribuídos nunha única planta. Abres era a única parroquia do concello que non tiña un local de reunión. Teño que agradecer enormemente, señora presidenta, a colaboración da Diputación de Lugo, que ten habitualmente co Concello de Trabada, pero máis para este proxecto. Levábamos moitos anos peleando para que isto fora unha realidade. A Asociación Veciñal tamén contou coa axuda da Deputación para dotar de mobiliario o edificio. A presidenta aproveitou a súa visita a Trabada para coñecer o Centro de Atención a Maiores da Deputación. Ademais de percorrer as instalacións, Carmela López e o alcalde falaron de xeito distendido coas persoas residentes e co persoal. Carmela López tamén supervisou a estrada provincial que comunica Trabadela e a ría Porsante, unha vía na que a Deputación investiu 300.000 euros na súa renovación integral.